tive sorte de que foi asintomático, e entón eh os días pasáronme bastante bastante ben, e, nada, ao final tivemos un pouco de asetreo para conseguir o bo, pero ao final eh saiu todo ben. Fala pasantes dun pouco de de desconcerto, de entre de desorganización. Non sei se só so co que ten que ver coa toa aseguradora ou como se xestionou a vosa estadía, a vosa cuarentena. Si, sí, no meu caso eh, por parte da Sanidade de Palma estivón super ben organizados. No caso de que o, a min no primeiro día se me dixeron eh, íbamos a hacer así estos días, íbamos a hacer una PCR y e después eh, teso alta. Y e así fue, así fue. Eh, nada, eh, sí que es verdad que a comunicación con co Sanidad de Galicia, sí que había, no había comuni, eh, comunicación, en ¿no? el caso de es que me de de Coruña para eh, decirme, Adrián, tens que confinarte. Eu xa estou confinado en Palma de Mallorca. Pero ben, ben, eh, despois sí que é verdade que coa aseguradora tivemos aí dificultades para conseguir o bo, pero ao final, iso, eh, con, un con un chico da miña asencia de viaxes, eh, conseguín o, o e eh, despois pediremos o reembolso. Como describirías o ambiente daquela noite? <risas> <risas> A verdade é que había moito, moito ambiente, eh, a ver, para a súventude, eh, sí si que é verdade que, oi, estaba ben, no caso de que había ambiente, tiñas te, eh, festas e así, no caso de acabamos de pasar unha pandemia, eh, sí si que é verdade que o sea, é chocante, choca. Moito descontrol. Sí. Por a vosa parte, tamén por a parte das autoridades. Eh, por ambas partes, no caso de que sí que é verdade que a, a o sea, non, non para quitar mérito, quero decir eh, as autoridades neste caso, si sí que é verdade que estaban, pero non interviñan en moito. Só so pasaban por aí, eh, como en plan, estou aquí, non es moito, pero si sí que é verdade que tampouco interviñan moito.